Estas imaxes corresponden á última feira de Ecosús celebrada en outubro de 2010. O Grupo Nacionalista de Chantada preguntou na última sesión plenaria por que non se celebrou o ano pasado. Nos preguntámoslle por Ecosús no pleno. Que pasara con il, como non se fixera esa feira, posto que había unha subvención da Diputación de 6.000 euros, unha subvención nominativa para a feira, entón non costa nada ao Concello. Díxonos por que non lle dixeran, que il non sabía nada da feira, e por que non se lle dixera. Eu, en concreto, falei con un concelleiro dil, díxome que sí que se iba a facer, se lle axudaba, e dixenlle que tiña a miña axuda total. Entón, il dixo que non sabía nada, co cal non falarían os concelleiros e máis il, non sei. Ese non foi o... Despois saliu na Voz de Galicia dicindo outra cousa. Non se facía porque non era rentable. Eso, que me perdone o señor alcalde, pero eso non sabe se é rentable ou non. Cando na última feira viñeron máis de 40 produtores. Esta feira de produtos ecolóxicos e sustentables celebrouse por primeira vez no 2007 durante o goberno bipartito, sendo organizada nas súas 4 edicións polo BNG. Segundo os nacionalistas, o goberno local esqueceuse desta feira, un evento que consideran de gran importancia para o sector agrícola non só da zona, senón de toda a comarca e Galicia. Sí que nos parece moi fuerte no Natir, cando había tanta demanda. Eu, hasta mediados de outubro, tuve chamadas deses produtores. Eu dixenlles que chamaran ao Concello, que non eu xa era concelleira, pero na oposición. Entón, eses cartos non costaba nada para o Concello, insisto, simplemente traballo para os concelleiros, como pasábamos nós, o noso grupo. Os nacionalistas afirman que se perdeu a feira e con ela a subvención da Deputación que non pode ser desviada para outros fins ao ser nominativa. Por outra banda, tamén critican que o traballo feito para a organización deste evento en edicións pasadas non vala para nada. Neste senso, Olga Otero referíase aos stands que se fixeron na última feira que sempre se fixo no mes de outubro, paralelamente ao concurso de gando frisón, pero ano pasado o concurso de gando cambiou de data celebrándose durante a Feira do Viño. En tan só 4 anos, Ecosús acadara unha relevancia considerable, suficiente para seguir soa. Saliu Ecosús para apoiar os gandeiros, para que fora máis xente hacia o mercado gandeiro, co cal o conseguimos, facendo degustación de produtos da comarca, facendo merendas ecolóxicas para os nenos, facendo talleres para os nenos, co cal os rapaces e as rapazas de Chantada tamén ganaban un pouquiño, todo ese tecido que hai se perdeu, e perdeu que estaba consolidada como a mellor feira ecolóxica de Galicia. Bueno, porque recordamos que a última vez que se celebrou esta feira foi en outubro de 2010. Claro, outubro, que era cando se facía. Logo despois fixeron a feira do gandeiro no mes de marzo para... Entonces, Ecosús íbamola seguir tindo no mes de outubro, como sempre, para todo o mundo, e íbase facer aquí, dentro do pobo, que era a nosa idea, se sacaba dos gandeiros, pois facela dentro do pobo para que fora un escaparate moito máis bonito, no cantón, por donde puderamos poñer todo ese tecido. Unha feira que é posible que tampouco se celebre no 2012. En todo caso, os nacionalistas ofrecen a súa axuda para organizar o evento se o goberno municipal decide facela. A ver o que fan. Nós queremos que se faga. A nosa axuda, por supostísimo, todo o entramado que timos, o organigrama da feira ecolóxica, que eso, pois sí que se lle apoyaría, pero vamos, ainda que só sea por esa, para que non se perda ese escaparate de venta directa para os pequenos produtores, que é o que están necesitando.